Ben, pois, primeiro, moi boa tarde, moitas gracias a primeiro Círculo de Empresarios por volvernos a convidar a estar aquí. Tamén moitas gracias a vos por estar nestas declaracións previas á intervención que vamos a ter dentro. Nos estamos nun momento que é un momento moi importante para Galiza, onde nos estamos xogando o futuro, xogámonos o futuro de Galiza e o futuro tamén de Vigo, e temos claro que o proceso que nos deixa o COVID-19 require de situación, require de actuacións excepcionais. Estamos nunha situación excepcional e, desde logo, desde o BNG temos moi claro que Galiza ten potencialidade, pero que necesitamos cambiar o rumbo. E cambiar o rumbo significa facer unha aposta moi clara por situar a Galiza nunha liña diferente a que veu traballando nestos últimos anos. Se nos temos unha aposta moi decidida, entendemos que o futuro do noso país pasa porque realmente fagamos unha aposta por unha sociedade da innovación e do coñecemento, e nese sentido Vigo ten que ter un papel fundamental. Vigo sempre foi un motor tractor de todo o que tivo que ver coa industria e co emprego no noso país, con sectores que foron punteiros no seu momento no ámbito da innovación. Pois se ten as bases, non, cunha universidade e tamén cunha experiencia moi grande nese ámbito, e desde logo esta é unha das grandes apostas que nos entendemos que temos que facer a partir do próximo 12 de xullo, a apostar por esa Galiza da innovación e facelo e facendo tamén tecendo un gran acordo de país, non? Evidente, estamos nun momento en que require da colaboración de todos e de todas. Nos temos a convicción en que neste momento podemos erguer Galiza si tomamos as decisións adecuadas e si apostamos por ese gran acordo para a reactivación económica e social nun momento no que digo no que nos xogamos moito. Xogámonos que esta crise non repita os erros do ano 2008, polo tanto que haxa unha aposta moi importante, non, por que non apaguemos de sempre, e xogámonos tamén pois de deseñar a Galiza do futuro. Dice que das crises teñen que sair grandes oportunidades, e nos estamos convencidos e convencidas de que Galiza é un país cun enorme potencial e que necesita a súa frente, pois, a un goberno que teña a súa cabeza e o seu corazón en Galiza e que este disposto a defender o noso, que ao final do que se trata nestos momentos. Queria preguntar pola enquisa que saiu hoxe do FIS, que sitúa o Bloque Nacionalista Galego a un só punto do Partido Socialista. Bueno, eu sempre digo que as enquisas hai que velas con moitísima precaución. O que nos vale é o resultado que decidan os galegos e galegas, e ese só coñeceremos cando abramos as urnas o próximo 12 de xullo. En todo caso, para min, as enquisas o que nos están dicindo é que hai a posibilidade de que se abra un cambio político do noso país, e que a forza política que está ilusionando os galegos e galegas que queren construir unha Galiza diferente, con futuro, non, unha Galiza que confíe en si mesma, é a forza política que teño a honra de representar. E como ainda nos quedan moitísimos días de campaña, eu estou convencida de que toda esa simpatía vai seguir medrando, e o próximo 12 de xullo vamos a ter a oportunidade pois de abrir un tempo novo neste país e de situarnos na dirección que nos permita pois que os galegos e galegas teñamos esperanza e que non sigamos pois con estas políticas en blanco e negro que representan o Partido Popular.